Ei, xente, ei, aquí estamos nun amago de Furna na praia de Seaia, mirade. Guai, Pois ben, por aquí sei que hai percebes, non aquí exactamente, sei que os hai ali. E o peor de todo é que el sabe que os hai ali, verdad que sí? Moi nante. O rollo, molan os vígaros. Mirade cantos vígaros hai por aí. Vígaros, minchas, caramuxas, chamadelle como queirades na vosa zona. A él gustalle marcalos agora tamén, aprendiu outro día a identificalos. Non só lo percebes, nin mexillóns, senón que todo máis. É super ágil, acaba de vir desde ali, todo por aquí. E aquí tes, mira. La veña, vamos. Veña, anda, vamos. Está buscando a mellor ruta para baixar, pero é un crack. Vamos, anda, veña, vamos. Encántalle. Encántalle de verdade, isto é increíble. Disfruta máis que a min, ou máis. Joder. Mola. Veña, busca. Va. Veña, busca un percebo 2, veña. Veña, a ver que encontres. Aí vai marcar algo, seguramente. É un crack, aí o vedes.